dos países do sur podan ter terra para producir, para ter unha agricultura orientada a súa propia a producción para a súa propia alimentación. Estamos falando, pois, de cantidad de xente que está expulsando das terras para producir os grandes negocios, a soya e os cereales que logo se importan para aquí, non? Despois, aquí producimos excedentes e faz unha política orientada á exportación, co cal os productores e productoras de leite de aquí imponselle un precio moito máis baixo porque hai excedentes e porque hai que exportar. Canto máis anda un producto, canto máis longe se vende o producto que producimos nós, menos nos van pagar por ele. E despois, a terceira consecuencia de todo iso é que ese leite vai barato, que paga moi barato, e encima hai apoios económicos das administracións públicas para mandalo outra vez aos mercados do mundo donde se sigue arruinando a productores e productores. É dicir, que é unha política tremendamente perversa, non? E logo, eu creo que, por lo menos non sei o que estamos defendendo ali, outra das cuestións que ten que ir vinculada a todo isto é o precio que cubra os costes e o traballo de producción. E aí, nesa dinámica, é un pouco na que nos movemos. E é un pouco na que hai que dar o debate de modelo e do que queremos para o futuro. Porque, claro, aquí, tal e como está planteada a política europea neste momento, o mellor dito non política, o deixar facer, o deixar o sector lácteo totalmente nas maos das industrias e nas maos da distribución, das grandes industrias e da gran distribución, o que se isto vai nun camiño pois moi similar ao que pode ser o modelo industrial, ou, bueno, vai cara ao modelo industrial de producción, parecido ao que hai ahora mesmo xa en Estados Unidos, donde hai unha confrontación moi forte, donde ese modelo industrial está arruinando o que é a explotación familiar, a granxa familiar, non? E aquí, por exemplo, na Unión Europea, o que así o que se ve, se albisca, non? Nos estudios e por a evolución que isto está tendo, pois que podemos acabar a moi corto plazo con 10.000 granxas e 1.000 vacas produzan na Unión Europea o que hoxe producen 650.000 granxas. Vos imaginademos a nivel de postos de traballo o que iso significa. Postos de traballo directos, 650.000 granxas, non sei, a mellor podemos multiplicar en postos de traballo por 1,5, directos. Non gostaríamos postos de traballo directos que se xeneran daí. Claro, en Francia, a Confederación Paysan, que é o sindicato que está tamén na Vía Campesina, igual que está aquí o sindicato labrego galego, está peleando moi duramente contra a instalación de granxas de 1.000 vacas. Por que non? Porque eso, cada granxa de 1.000 vacas son como mínimo 15 ou 20 explotacións que poderían vivir pois, con un precio, se houbera un precio mínimo razonable, non? Que cubrir os costas de producción. Entón, iso é un desastre de costos de traballo, é un desastre medioambiental e é un desastre a nivel social, non? Entón, bueno, ese é un pouquinho como está o tema do leite e cara onde queren encaminhar a política leiteira, igual que toda a política agraria, porque vai todo no mismo sentido. Entón, bueno, claro, eso en que línea vai? Pois vai na línea de preparar o terreo para eses grandes acordos a nivel internacional, non? Que queren facer, como é o acordo cos Estados Unidos, como é un acordo que está negociado, non está ainda en vigor, non está ratificado, pero que está máis ou menos negociado con Canadá, ou moitos outros acordos que se están negociando. E porque isto dos acordos do TTIP, pois é un que, bueno, que se está dando e se está dando moita batalla en contra dele, pero está o de Canadá, como digo, está outro con África Occidental, está o Mercosur, está o acordo con Chile, hai unha cantidad de acordos internacionales que te perdes, ¿eh? Porque hai, ahora mesmo, con Japón, están se negociando nos encantos e isto, bueno,